A Deputación de Ourense e a Casa Museo de Rosalía de Castro colaborarán na divulgación na provincia da figura da escritora. O presidente da Deputación, Luís Menor, recibiu no Pazo Provincial ao presidente da Casa Museo de Rosalía de Castro, Anxo Angueira, para explorar posibles liñas de colaboración entre ambas as dúas institucións en torno á figura de Rosalía de Castro como patrimonio que é de todos os galegos e galegas. Na xuntanza falouse da realización dunha exposición itinerante ao aire libre en varias localidades da provincia, centrada na Casa Museo de Rosalía e a súa actividade divulgadora. Froito deste encontro tamén se contempla realizar o vindeiro ano no Centro Cultural Marcos Valcárcel unha exposición sobre o patrimonio botánico desta institución. No encontro de traballo tamén contemplaron outras posibles liñas de colaboración que teñen como obxectivo divulgar a figura e obra da escritora, así como a súa vinculación con Ourense.